Pontevedra, onde hai medo polos ataques indiscriminados dunha muller na rúa. Alba Lea, temos unha última hora. Así é, a Policía Nacional acaba de confirmarnos ao quen anda aí que esta muller pasou esta mesma mañá a disposición xudicial e a xuíza decretou o seu ingreso en prisión no cárcere da Lama. Todo polo último altercado que protagonizou onte mesmo aquí en Pontevedra. Foise contra unha menor a que tumbou no chan e lle propinou varias patadas agarrándoa tamén polos pelos. Onte mesmo tamén causou múltiples estragos nun coche o que lle tirou un ladrillo e tamén múltiples excrementos. As actitudes violentas e agresivas desta muller tiñan en vilo os pontevedreses. Parece ser que atacaba, escupía, perseguía ou pelexaba contra calquera, daba igual a idade ou a condición física. Precisamente nós estamos aquí na rúa Andrés Muruais, onde parece ser que fai tan só unha semana protagonizou un dos seus peores altercados. Propinoulle unha brutal malleira a un septuaxenario. Parece ser que a muller viñera aquí a unha tenda alimenticia, entrou dentro, non tiña suficiente diñeiro para pagar e ao salir encarouse con varios viandantes, empurrou aos ciclistas e por último colleu polo pescozo a este home de 77 anos que iba acompañado da súa parella. Con ela, ca súa parella, puidemos falar esta mañá, aínda que nos contou que están mortos de medo e que prefiren non facer declaracións. Si insistiu na agresividade coa que esta muller atacou ao seu marido sen ningún motivo aparente. Tumbouno no chao e comezou a darlle patadas e tamén varias rabuñadas. Non era a primeira vez que esta muller atacaba, nin era a primeira vez que a policía a levaba consigo, pero sempre fora posta en liberdade. Ata hoxe que, insistimos, pasou a disposición xudicial esta mañá e a xuíza decretou o seu ingreso en prisión. Esta mañá puidemos estar por Pontevedra falando cos residentes que nos contaban que non ten máis de 40 anos e que sempre andaba cun turbante na cabeza. Atención ás declaracións. Consume, entonces está un pouco afectada tamén da cabeza. Se echa a la gente mayor y lo joven, a ella le da igual, con todo, con todo. A mellor mírala porque está tirado así, entonces empeza a atacarte. A puñatazos y a veces lleva una bolsa. Baixa as brajas e o que sea, ponse a facer caca onde sea. A una pareja de unos señores mayores y una chica la quiso defender. Le dio un empujón, la tiró al suelo. La policía no podía hacer nada con ella, le escupió. Tuvieron que poner algo así para atontarla y meterla en la ambulancia y llevarla. Cando te cruzas con esta muller, que fas? Intentas apartar ou como actúas? Aparto porque é peligrosa, sí. Eu paso, ela pasa e a veces queda así como tal. Pasa por ti, echas ali da volta e se te ataca. Dá un poquinho de medo logo sair á rúa ahora? La verdad que sí, a mí me da mucho miedo con esa chica. Escoitábamos a xente na rúa na cidade de Pontevedra. Recordamos esa última hora que nos daba a nosa compañeira Alba Lea. Esta muller xa foi detida. Seguimos co doutor Viso. Claro, ademais das agresións, das incomodidades, de todo o que describen, nos preguntamos se unha persoa morde a outras persoas, que riscos pode ter? Principalmente riscos de infeccións. Hai que pensar que a boca ten bacterias que é a nosa flora bacteriana que está na boca, pero esas bacterias sacadas dese contexto e metidas nunha ferida poden provocar infeccións graves. Temos aí estreptococos, estafilococo, é dicir, bacterias que incluso se poden, como Escherichia coli, se poden diseminar ao sangue. Incluso, inda que o risco é menor, pero se hai contacto de sangre da boca ca sangre da ferida, se pode transmitir o VIH, hepatitis, ou incluso se a persoa ten herpes na boca e está en actividade, tamén se pode transmitir. Pero se todo unha cousa, xa que falamos desto, sempre que alguén nos morda, un can, unha persoa, esas feridas inicialmente nunca poden coserse, nin taparse, nin pecharse, vale? Porque a boca ten sobre todo bacterias que se chaman bacterias anaerobias, bacterias que les encanta estar sin oxígeno. Entón, se alguén nos morde e nos deixa bacterias aí nesa ferida, se a tapamos ou a cosemos ou non la cosen sin deber, esas bacterias é como algún darlle percebes. É dicir, están aí xa tapadas, sin oxígeno, con lo cual van proliferar moito máis. Entón, esas feridas hai que desinfectalas 2-3 días incluso, e logo sí, xa se sutura, unha vez que está claro que non hai infección. Tremendo, dende logo a esta información nos chega dende Pontevedra. Temos comunicación cunha das vítimas desta señora tan agresiva. Eli Fortes, moi boa tarde. Hola, que tal? Boas tardes. Decíamos que ti fostes unha das vítimas desta señora. Que che fixo a ti? Sí, mira, a mí pasoume fai uns meses pola calle tamén de Benito Corval, que últimamente tamén anda atacando moito por aí. Mordeume na cara, paroume a pedir diñeiro e mordeume directamente cando lle dixen que non tiña. Carai. Estamos a ver, precisamente, creo que a fotografía que estamos a ver é precisamente da marca, a secuela que che dixou, non? Sí, tuven que poñer vacinas tamén.
por culpa da mordedura. Non foi unha mordedura tan profunda para ter que poñer outras medicacións, pero, bueno, deixoume cicatriz, todavía teño cicatriz de feito. E coñeces a alguén máis que lle pasara? Sí, de feito, desde que fui agredida, porque eu non coñecía a esta señora antes, desde que fui agredida, todas as semanas contame diferentes casos, diferentes personas, xente maior, e realmente é un peligro. Ainda que a deteñen, ao final, sempre está na rúa. Claro. Perdón, Eli, que che volvo a preguntar, pero costa entender como pode acontecer todo. Que de repente asaltoute, entendemos, non? Para chegar a poder morderte na cara. Sí, o que pasa é que era para falarche normal, en principio. Para che a pedir diñeiro, ou que sexa, e cando ti respondes que non tes ou que non lle das a dar, pois volvese agresiva. Polo menos o que pasou comigo é o que sei que lle pasou a outras persoas tamén. E como é posible que andivera pola rúa e que os servicios sociais non a acolleran e non a puxeran nun sitio axeitado, non? Porque evidentemente esta señora non debe de estar ben. Claro, esta é a pregunta que me fago eu tamén, que cando fon a denunciar é que xa saben, a policía xa sabe de sobre quen é, porque é recurrente as agresións que fai ela na cidade. Entón, non sei por que non a deteñen e non a levan realmente presa definitivamente. Claro, non sei, Manuel, que pensará. Supoño que nestes casos, máis que a acción da policía e a acción dos servicios sociais que deberán evaluar a esta muller e saber que lle pasa e, polo tanto, o centro no que debe estar. Sí, eu falo da experiencia dos servicios sociais en relación ca saúde e cos centros sanitarios, non? E a verdad que, sin que sexa unha descarga deles, de feito teñen moito traballo, moitas situacións de atender distintas persoas con non só desto da rúa, sino incluso a veces temos problemas nos propios hospitais para xente que vemos que non teñen os cuidados axeitados para que sexan acollidos polas familias. O sea que, bueno, complicado porque